Outra novidade de Couceiro. Bueno, que Couceiro nos recomenda. Sí, máis ben. Novidade, bueno, isto xa ten varias semanas, pero pareceme interesante. É a traducción ao galego dun clásico de Kenneth Grahame que é O vento nos salgueiros. Ai. Esta foi unha obriña que o autor escocés, realmente é a obra pola que foi máis coñecido. Escribeu unha no 1908 e a idea surdiu de contarlle contos ao seu fillo de noite, non? Entón foi escribindo... moi característico de moitos destos escritores e sobre todo de literatura pasalo infantil, a libro. O xuvenil, non? Pois si, sí, neste caso, O vento nos salgueiros está protagonizada por 4 animais que viven á beira do río: un sapo, un rato, un porco teixo e unha toupa. Cada un ten as súas características, é dicir, un é un pouco tolo, outro é o sensato, outro é o máis inocente. Entón, narran as aventuras deles os 4 á beira do río, pero a eles o que máis lle gusta é navegar polo río, tirarse a bartola. Home. E despois teñen unha ocupación importante que é a de sacar o sapo de todos os líos nos que se mete, porque então, que se mete en líos, claro, o sapo é o que se mete nos líos. Claro, ten que haber algún lío, ten que haber algo as de aventuras automobilísticas sobre todo, entón teñen o que andar pero sacando ten de coche, todo. Ten coche, ten barco, ten algo que se move, non? E teñen o que andar sacando pois sempre de todos os líos nos que se mete. Realmente este libro pues, ensalza sobre todo pues, os valores da amizade, de pasar o tempo cos amigos, da lealdade, e fai tamén un pouco unha metáfora pues, da sociedade victoriana. Daquela época, claro, de principios do século XX. Sí. Claro que cambiou moito, todo cambiou, pero supoño pues, que os valores... Pois fai un pouco metáfora en base aos animais, aos animais eso, que podían ser como persoas. Ter unha característica e como... Pero os valores que resaltas todo, sí. Son os mesmos que de hoxe, que podemos resaltar hoxe e que debemos recordar, non? Sí, moitas veces ainda falta lembralos. Lembralos moito, aunque sexa lendo un libro, sí. Non? Que ademais é bon. Paquidade? A ver, teñen que ser xa lectores, eu diría che máis ben xuvenil, é dicir, o tipo de aventuras poderían no ler, non sei, eu poñeríalle entre 9 e 11 anos, máis ou menos, pois, 11, 12, depende anos. Do lectores que sexan, sempre, sempre partimos desa base. Pois, O vento nos salgueiros. O salgueiro, un libro, digo, unha árbore moi bonita, por cento. Bueno, eu levo o salgueiro de apelido, co cal, quedámonos co salgueiro, pois... O vento nos salgueiros, para rapaces e rapazas entre 9 e 11 anos.